Hoy os voy a explicar cómo hacer una fuente sin electricidad ni mecánica que funcione. Primero, tedes que comprar 3 botellas para facer o sistema. Tedes que pegarlas e porlle as paxitas. As paxitas non é recomendable facelas con unas normales, porque senón non nos vai salir ben. Porque senón a silicona vai nos derretir, vai facer que se derritan e que a auga salga por onde non ten que salir. Logo, eu pusenlle alambre aquí para que poda pasar a agua así, porque senón, se polles así, saldría a auga toda por fora. E se logo feitalles un pouco de auga, empece a salir auga pola mangueira. Calculaches canto duraría botando así? Mais ou menos 2 minutos. Botaría o mesmo tempo calquera día? Depende. De que dependería? Non probaches a calcular en diferentes días? No. Depende de a presión. Ves, ahora... Aí se durou menos de 2 minutos. Por que? Porque depende, como ti dixeches, da presión. Hai días que hai máis presión que outros, entón pues, vai influir no circuito. Así mesmo non só influye a presión dos días, senón que directamente o que é a silicona é fácil de que vaya agrietando. Entón, a poder de utilizar a varios días, pues que vai entrando máis aire dentro. Entón estás variando a presión, ou que haxa pérdidas de líquido, ou que haxa algunha goma que este pinchada, que haxa fugas de aire, etcétera, etcétera. Vale.